Ola, chámome Samuel e hoxe vou falar dun libro titulado Formigas, de Tucho Calvo. Este libro trata sobre un xornalista e unha xornalista que van a unha aldea a informar sobre unha cousa que ocorrerá ali. Un fillo matará ao seu pai. Iso ao final non acaba sendo algo relevante na historia. Do que acaba tratando a historia é dun suceso extraño que ocorre con as formigas raras que hai ali. Esas formigas eran moi listas e coordinábanse moi ben. Tanto que daban feito un corpo só, todas elas xuntas, para matar humanos. Os veciños da aldea empezáronse a preocupar cando xa apareceran 3 persoas mortas polas formigas. E os xornalistas que viñeran a esa aldea para informar sobre a morte dese pai íbanlle axudar a combatir contra as formigas. A min este libro non me gustou moito, porque me pareceu que a historia non ten moito sentido. Ademais foi moi difícil de ler, e hai bastantes palabras do libro que non entendín.